Isto é un relato que se titula As lembranzas todas e é do primeiro libro que publiquei, As humanas proporcións, que o publicou a Editorial Galaxia no ano 2003. E di así. Sentei un anaco a descansar na mesa da cociña e a mente abríuseme como unha caixa da que saíran feitas bolboretas todas as miñas lembranzas. Velaí estaba a manciña de miña irmá a pasear polo parque de pequenas nunha mañá moi soleada, e a fazula do pai que rascaba cando lle achegabas a cara pa que a bicara, e os brazos inmensamente tenros da nai que consolaban as feridas. Foron, en fin, aparecendo todos os intres da miña nenez transformados en imaxes vívidas e transparentes que habitan máis aló do tempo e dos camiños polo que foi transcorrendo a miña vida. Suspirei e fun pousando a vista en todas e cada unha das cousas que me rodeaban na cociña. As tixolas aínda quentes da fritura, a pota do guiso fervendo no lume artificial da vitrocerámica, os panos graxentos a agardar por un baño de lixivia na tina, o freganzo, o deterxente de lavar a louza, as lacenas de formica gastadas de tanto fregar día tras día. Entre as lembranzas que saían, xurdiu a imaxe bondadosa do meu amor primeiro, tan claro e transparente como imposible. Apareceron as amigas da mocedade, as verbenas do parque naquelas veráns que parecían intermináveis, as tardes na praia, os mozos que paseaban fachendosos diante nosa, deitadas nas toallas, negras como mulatas. De súpeto, esvarou pola miña meixela unha bágoa, tan longa como calquera de todas aquelas lembranzas. Sequeina rapidamente, co mandil, non fose que meu home chegase. Pero que andas a chorar, parva? Nunca podería comprender nada. Deixei que as memorias voasen ceibes pola cociña mentres eu as contemplaba. Vinas subir e baixar, dar reviravoltas no ar, mesturarse entre elas, xogar co fume que saía da pota do guiso, achegarse aos meus beizos para que as bicara. Ata que oín a súa chave a remexer na porta. Escoitei os seus movementos a pendurar o abrigo na percha da entrada, sentín os seus pasos polo corredor cara á cociña. Con cada pisada o meu corazón batía máis forte e acelerábase. Recollín as lembranzas todas como puiden e gardeinas rapidamente na caixa do pensamento, ben pechadas. Veña, trae a comida, que teño unha fame que nin diola. Eu xa lle tiña a mesa preparada. Boteille un pouco de guiso no prato e corteille un anaco de pan. Mentres llo cortaba, deime de conta de que enriba da mesa quedara esquecida unha lembranza. Agacheina rapidamente para evitar que el se decatase. Non a viu. Respirei aliviada. Fozou no prato do guiso engolindo a carne, os chicharos e as patacas. Bota un pouco de viño, carallo, que estou cheo. Vaia calor que fai aquí hoxe. Como que non tes unha fiestra aberta? Pensei que non podía abrila porque si non ían escapar por ela todas as miñas lembranzas. Non ía entendelo, así que calei. Non podía dicirlle nada. Cando acabou de comer limpiou os beizos cunha esquina do mantel e mentres erguía, deitou no pantalón unha pinga de graxa. Foi para o salón arrastrando os pasos e antes de sentar no sofá diante do televisor desabrochou o cinto e baixou un pouco a petrina. Desabotou a camisa, deixando saír pra fora toda aquela enorme panza. Deixou os zapatos de calqueira maneira na alfombra e quedou cos pés descalzos. Observei os seus movementos todos agachada detrás da porta. En 2 ou 3 minutos xa estaría dormindo. Acertei. Moito máis axiña do que pensara xa estaba a roncar, tan ausente do mundo como todos os días do ano a esa mesma hora. Marchei de novo para a cociña co gallo de deixar pasar un pouco de tempo. Botei polo vertedoiro o meu prato de comida sin probala. Recollín a mesa, freguei rapidamente a louza e voltei para o salón, onde a besta roncaba adurmiñada. Aínda tiven coraxe de mirala. Os pés enriba da mesa, o cinto desabrochado, a petrina aberta, a camisa desabotoada, a barriga saindo pra fora. Non aturei máis. De tan nerviosa que estaba non aturei máis, metín a man no peto do mandil e craveille no pescozo a lembranza que levaba agachada, aquela mesma que recollera da mesa no intre en que el tragaba a comida que eu lle fixera sin se parar a saboreala. Sin decir que boa está, canto traballaches, pero que ben cociñas, nada, non dixera absolutamente nada. Abriu os ollos, parecía querer dicir algo, asesteille un golpe co machado dunha segunda lembranza que lle entrou polo peludo bandullo certeira e afiada. Saíulle pola boca un borbullón de sangue mesto. Non foi quen de articular unha soa palabra. Boquexou e morreu. Eu seguín clavándolle polo corpo todas as miñas lembranzas, unha longa e dura polo pau da fregona, outra pola vasoira, outra pola plancha, outra por todas as miñas ilusións derramadas. Entraban como dardos pinchando naquela masa graxenta, inerte, ensanguentada. Non habería máis calcetíns suados para lavar naquela casa, nin na máis aburridas tardes de fútbol sin intercambiar comigo unha soa palabra. Alí estaba, dormido para sempre. Non collía en min de ledicia, sentín que por primeira vez en moitos anos era eu a que triunfaba. Achegueime ao corpo deitado no sofá e descravei unha por unha todas as miñas lembranzas. Gardeinas no peto do mandil e logo abrín a fiestra para botalas. Entrou un vento que lambeu todos e cada un dos recunchos da casa. As memorias miñas voaron como bolboretas. Estiven un bo tempo véndoas subir e baixar, dar reviravoltas no ar, mesturarse entre elas, achegarse de vez en cando aos meus beizos para que as bicara. Este texto pertence a un libro que se titula A rotura das paisaxes, que publicou Edicións Xerais de Galicia no ano 2016. E di así: Non se podía atopar a cidade. Non estaba nas fendas da memoria Volvo a empezar, memoira. Mira que este era máis fácil de ler, vale? Volvo a empezar, eh? Este texto pertence a un libro que se titula A rotura das paisaxes, que publicou Edicións Xerais de Galicia no ano 2016. E di así: Non se podía atopar a cidade. Non estaba nas fendas da memoria crebadiza, non estaba nos farrapos esfiañados do tempo, non estaba no baúl da desidia, non estaba nos vieiros cegados pola melancolía, non estaba esmagada polo peso dos zapatos, non estaba nas rúas luídas pola corrente dos pasos, nin nas calellas, nin nas avenidas, non estaba na falsa inocencia do silencio. Non estaba. Non se podía atopar a cidade, esvaecérase en milleiros de espollismos, correra como unha pinga a derradeira polo desaugadoiro do esquecemento, evaporárase lentamente no bafo das augas que fervían, disolvérase no cristal das copas onde as xentes beberan a saudade, procurara unha aperta coa atmosfera, quizáis a última, desesperada, fuxiría. Non se podía atopar a cidade. O vello laiábase no banco de plástico do supermercado, a carón da consigna, o número pendurado no pescozo. Aínda lembra a porta da casa, a sombra da árbore, o ulido da erva, o asubío do vento. Non se podía atopar a cidade. Non estaba no lombo apesarado do home que saía do bar, non estaba no frío da noite, nin estaba abandonada na soidade da barra, na botella que non puido rematar, non estaba nos seus pasos temerosos, non estaba no seu vagar incerto, non estaba na inquedanza do sorriso, non estaba no desalento. Non se podía atopar a cidade. O pequeno colleu a bola de cristal, achegouna aos beizos e bicouna. Axitouna mentres ría, volteouna varias veces e deixouna caer. E rodou, e rodou, e rodou polo chan do corredor. A cidade mesturouse coa neve. A bola A rodar. Non se podía atopar a cidade. Albiscamos na distancia os esqueletos dos edificios arruinados, os antigos dinosauros das salas esquecidas da vergoña. Sentimos con claridade os seus versos fosilizados, os seus laios. Non se podía atopar a cidade. Quen recolleu a sombra do supermercado? Quen envolveu o vello no banco dos agasallos?